Parte do comité de empresa da planta de compostaxe de Serbia mantivo esta mañá unha xuntanza con representantes do BNG na comarca de Muros-Noia, a que tamén asistiu a deputada Rosana Pérez, para analizar a situación actual do complexo e analizar posibles vías de solución que garantan a súa continuidade. Dende o comité fan alusión á necesidade de acadar un plan de viabilidade, dado as enormes potencialidades da planta, e poder recuperar así a importancia pasada, liderando a reciclaxe en Galicia. Facer un chamamento á Xunta de Galicia para que asuma as competencias que ten en medio ambiente, para tratar de botar unha man para que a planta de Lousame consiga un plano de viabilidade. Para iso é importante que conformamos unha mesa de traballo das tres partes, a Mancomunidade, a Xunta e o Comité de Empresa. Entendemos que temos moitas cousas que aportar e queremos que a planta de Lousame, que ten un potencial enorme, non só xeográfico, senón volva a ser a planta que foi no seu día, que foi a que liderou a reciclaxe en Galicia. Se traballamos todos xuntos podemos volver a conseguir. Unha postura de que a planta pode ter futuro que comparten os nacionalistas, que abogan pola constitución dunha mesa interinstitucional na que estean representados, ademais dos traballadores, a propia Mancomunidade Serra do Barbanza e tamén a Xunta de Galicia. Se faga esa reunión entre as diferentes partes para debullar cal ten que ser esa reconversión da planta de reciclaxe de Lousame sen perder ningún posto de traballo ou incluso convertíndoa nun novo modelo referente que poida atraer aínda máis emprego na nosa contorna. E por outra parte é necesaria esa colaboración entre administracións e nomeadamente por parte do Goberno galego para que se vexan cales son os investimentos necesarios para esa reconversión e poder dar futuro a eses 130 traballadores e traballadoras e dar futuro tamén a unha comarca que necesita emprego. O BNG levará novamente esta problemática ao Parlamento. Os nacionalistas insisten en que aínda hai tempo para salvar a planta, instando a propia Mancomunidade e o resto de administracións, entre elas a Xunta de Galicia, a que aposten por ela, pois sempre mostraron un total desleixo por este proxecto. Que tanto Sogama como a propia Xunta de Galiza queren, supoñemos, aproveitar esta situación para poñer o candado á planta de Serbia. Nós, sin embargo, entendemos que este é o momento de que se sente o propio Comité de Empresa, a propia Mancomunidade e o resto de administracións, nomeadamente a Xunta de Galiza, para que busquen un futuro o máis axilmente posible, porque é verdad que hai cuestións que resolver que non se poden resolver dentro de 10 anos, que se teñen que ir resolvendo xa con certa axilidade e, polo tanto, que a Xunta de Galicia amose o que precisamente nunca amosou. Nin cando a Mancomunidade funcionou ben, nin cando funcionou mal, a Xunta estuvo aquí.